One foot in front of the other. Hoxe en Padexando compartiremos unha xornada de estramentos cun dos grandes do noso piragüismo, Iván Alonso. Noel Domínguez someterase o noso test. Repasaremos o acontecido no segundo trofeo Entre Pontes Cidade de Pontevedra. E asistiremos a un acto moi especial no Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Eu comecei de pequeno, xa son 24, 25 anos facendo piragüismo, xa sei bastantes anos. Comecei pois co meu irmán, con colegas do pueblo, empezamos pois como un xogo, no? O río, no Bran, vas bañarte, disfrutas do ambiente dos colegas, a piragua, moi estendido todo e a verdade é que ao final vas enganchando. O deporte a min, pois, bueno, gustou menos o piragüismo, no? Sempre practiquei algún outro deporte e a verdade é que disfrutas, no? Eso pouco a pouco pois, vaite enganchando, vaite enamorando e ao final, pois mira, estás aí loitando en mundiais europeos e a verdade é que nunca o esperas, no? Pero ao final aí estás. Estar orgulloso solo anclado en el sillón, vencedor, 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 yeah, yeah, yeah. Detrás do resultado dun gran deportista ou dun gran ou non tan gran deportista sempre está o apoio da familia, dos amigos. É moi difícil seguir a vida dun deportista e respetala, no? Porque ao final hai que entendela, hai que respetala, así como o deportista ten que entender tamén a parte da familia, no? Buscar ese momento para estar con eles, disfrutar, e inda que sean momentos pequenos, facelos moi grandes. Toda a xente esta que está detrás miña, que me anima, que de alguna forma me pide que non termine aquí a miña carreira deportiva, non é como que lle deba eu algo á xente, no? Toda esa xente que me apoiou, pero mentras eles mo permitan, eles estén aí detrás miña apoiándome, eu me senta motivado, creo que debo estar aí, no? Tanto por eles como por min, para chegar a un punto de inflexión onde diga hasta aquí, no? What's wrong with you? What is it you want? A verdade é que despois destes anos complicados é difícil, no? Tanto decidir si seguir, decidir se facer o cambio do clube, decidir que facer co tema laboral, decidir, ao final, moitas cousas, no? Non é só a decisión dunha persoa en sí, neste caso, ten que ser eu creo que ten que ser a decisión un pouco do deportista, do entorno, da xente que te apoia e demais. E a verdade é que foron uns anos complicados, no? Ese mal resultado que fai que nos quedemos fora no K2 no Mundial, o ano seguinte, no Mundial de Sudáfrica, unha retirada por todo este acúmulo de malas sensacións, de non estar a gusto co que estás a facer. Ao final é unha parte complicada, no? Para un deportista que non estés a gusto facendo o que levas facendo toda a vida, no? O meu mellor momento, Roma 2012, 2 oros, indiscutible. O meu peor momento, Sudáfrica, marcou para min unha retirada no Mundial e iso marca moito nun deportista.
My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Simplemente o que hai que buscar é o bienestar, ¿no? O estar contento co teu entorno, se tens que facer algún cambio, pois hai que facelo, custe ou non custe, e ao final buscar esas ganas pois nun club novo, nun club que te aporte outras ideas, outras formas de ver o adestramento, as competicións. Heart is beating like a jungle drum. Man, Pois a verdade é que para conciliar o deporte co traballo é complicado, ¿no? Porque ao final tens que estar moi pendente de que pasa no traballo mentre estás adestrando, desvincularte nese momento que tens que centrarte só no traballo é moi difícil, ¿no? Ao final pois, pasa moitas veces que mellor estás adestrando, baixas do auga e tes chamadas da empleada ou da persoa que está nese momento levando o negocio e tes que cambiarte, subir rápido, verte a xente entrar ca maleta na espalda, cambiarte, porta a traballar e dice, este de onde ven? Se ven, sabes? Se ven de deporte, ven a traballar ou... a verdade é que custa, ¿no? Entrar por aí, ver o local cheo e decir, perdón, cheo, pues, atendo agora e bueno, son anécdotas que ao final están aí. heart is beating like a jungle drum. My heart is beating like a jungle. Rocotom. Hola, soy Noel Domínguez del Club Breogán do Grove e isto é Padexando. Azul. Mar. Triatlón. Natación. Málaga. Me queda pillado. Repetimos, espera. Melendi. Canción. No me acuerdo de ninguna. Película... No, qué difícil. Película... Shutter Island. No tengo, como de todo, como un animal. Un gran ídolo, David Cal. A nivel más cotidiano, Miguel Oterino, un chico del Alberche de Madrid. Javier Gómez Noya. Una serie, Juego de Tronos, que la acabo de ver. Padexando desprazábase nesta edición a unha das mecas do deporte da piragua. O Lérez e a Ría de Pontevedra xuntaban a boa parte da familia do piragüismo galego. O éxito acabado no 2018, ni moito menos, era un motivo de presión para esta segunda edición. Todo estaba listo para o Entrepontes 2019. A organización mantivo o mesmo espírito da regata, pero aportaba varias novidades. A principal, un cambio no percorrido, pero sen que as pontes emblemáticas da cidade perderan protagonismo. En total, 8 kilómetros con 2 ceabogas. Alrededor de 500 deportistas de máis de 35 clubs tentaron deixar a súa marca nesta segunda edición do trofeo Entrepontes Cidade de Pontevedra. Por mor das mareas, desprazábase a competición á tardiña. A partir das 4:30 foron saindo as distintas categorías e modalidades. Os primeiros en participar foron os cadetes e juniors, primeiras padexadas dos K2 femininos e as canoas dobres masculinas. Xusto despois arrancaban os K1 femininos, e unha das saídas máis aplaudidas a las canoas de homes e mulleres. Con eles tamén partían as canoístas senior. Xa con todos na auga, puídose ver un dos maiores atractivos desta Entrepontes. Detalles que poucas veces se ven noutras probas, grupos tan heteroxéneos que falan moi ben do universal que este deporte. Como xa contamos, moi boa participación, pero hai que facer unha mención especial ao club organizador, o Cidade de Pontevedra, que nutría a competición con alrededor de 50 deportistas. Se a saída era no peirao das Corvaceiras, o primeiro xiro realizábase ao chegar á altura da Ponte de Santiago.
A segunda das viraxes realizouse á altura da ponte da autoestrada. Repasamos algunhas das chegadas. Son Javier Ordóñez e Iago Romero, os primeiros na C2 Junior xunto o K2 cadete das Paulas de Pontecesures. Na categoría Junior a vitoria quedaba na casa da man de Fátima Moreira Lucía Navaza. Adriana Quevedo, gañadora na categoría Junior. Victoria cómoda de Pablo Crespo Penas, que sacaba máis de minuto e medio o segundo clasificado xuvenil. Paso fugaz de Rodrigo Avalo, gañador cadete. Jennifer Casal, vencedora no C1 Senior. E últimos metros dunha das promesas da canoa galega, Antía Otero. Vamos agora co máis destacado das categorías Senior e Veterano. Saída conxunta dos K2 femininos e as C2 masculinas. Quenda agora para os K1 de mulleres e as C1 de homes. Notable participación nestas categorías, 50 embarcacións na auga. Especial mención pro K2 Senior feminino, de participaban 13 tripulacións. Sen anteriores carreiras, o club organizador mandaba en boa parte das categorías. Nesta ocasión, as Torres Romería Vikinga metía a moitas unidades nos postos de cabeza. Fernando Busto e Diego Míguens lideraban a carreira na C2 con solvencia. máis complicado estaba sendo o papel de Fátima Ordóñez e Antía Santiago, que tiñan como grandes rivais as embarcacións do Ría Aldán. O Clube do Morrazo tamén era o canoa que padexaba en cabeza na C1 Senior, un Pedro Reguera que non se despegaba de Damián González do Verducido. Imos cos últimos metros dos máis destacados. Victoria meritoria das rapazas do Catoira por diante de dúas embarcacións do Aldán. Triunfo para as Torres tamén na C2. Na canoa individual, Pedro Reguera finalmente chegaba en solitario. Nova medalla de ouro na categoría veterana para Mónica Piñeiro e Kisi Torres. Entraron no mesmo segundo a primeira senior Laura Pérez e a campeoa veterana Rosa Barros. Non estaba Quique Míguez, pero Rafael González tamén levaba ouro en veteranos para Tui. Nova rolda de saídas son os primeiros metros das categorías masculinas dos cadetes, junior e veteranos en K1 e K2. O máis destacado do primeiro treito da carreira foi o grupiño que se formaba de K2. Había embarcacións tanto da categoría de veteranos como da xuvenil. Nesta ocasión, ademais do vento, que por momentos erguía algo de ondaxe, as máis de 140 embarcacións en competición eran unha dificultade engadida para os deportistas. A categoría máis numerosa era cadete. En K1 había máis de 40 participantes e en K2 superaban as 20 tripulacións. Foi moito o público o que se amoreaba preto da meta para ver a chegada dos deportistas. Un dos momentos máis fermosos foi o sprint entre o primeiro K2 veterano e o segundo junior. Espectacular tamén foi a chegada do junior do Verducido, Miguel Paz, flanqueado por dous K2 veteranos. Entrada dos tres primeiros K1 veteranos, o gañador David Loeda do Naval. Últimas dúas saídas deste Entre Pontes. Naval de Pontevedra e Piragüismo Vilaboa eran os clubs máis destacados no K2 Senior. Máis dun terzo dos 25 participantes nesta categoría eran destas formacións. Reto de 40 K1 Senior arrancaban na derradeira saída dunha tarde de piragüismo de moitos quilates. Nesta ocasión, o piragüismo líbico con Jaime Sobrado e Iván Alonso, a 2 semanas de conseguir unha medalla de bronce no Europeo de Maratón, eran os rivais a bater. Tanto no K2 como no K1 formáronse dous grupos de 3 unidades. Na embarcación dobre, os actuais subcampións galegos de inverno, Buján e Castro do Vilaboa, padexaban coa tripulación do Naval de Monteagudo e Aval, e outra do xuvenil, cos veteranos Polo e Pedreira. No K1, os do Líbico padexaban con outro dos grandes, Antón Palmás. Podemos ver constantes alternancias na cabeza nos dos grupos, grandes deportistas, grandes competidores, pero tamén grandes compañeiros. Un pequeno susto incluído, vitoria para Vilaboa, para Breixo Buján e Diego Castro, seguidos de Polo e Pedreira das Pontes. A casi 50 segundos chegaban a Vale Monteagudo do Naval. Dobrete para o Líbico en K1, ouro para Iván Alonso e prata para Jaime Sobrado. Antón Palmás e Javier Conde do Vilaboa chegaban a casi minuto e medio. Esta regata é un colofón
a todo un ano de traballo, é un elemento fundamental dentro xa da programación de Pontevedra, só leva 2 anos, pero o éxito é moi importante, o Concello de Pontevedra está moi implicado no que é a súa organización e na súa xestión, e así seguiremos porque ten un aspecto competitivo, sino tamén un aspecto lúdico e festivo que a nos motiva moito. Moi ben, sopraba o vento, había bastantes olas, corrientes, nas ciabogas costaba bastante xirar ben o timón, pero en xeral moi ben, de sensacións ben, íbamos acopladas e moi ben. As sensacións de hoxe foron bastante complicadas porque era unha regata un pouco dura polas olas e un pouco o vento que había. Bueno, a sensación de gañar na casa pois é un orgullo. Por min pódese repetir toda a vida. Bueno, pues hoy la verdad que un poco cansado, ¿no? Porque estoy ahora mismo a 2 semanas del Campeonato de Europa y bueno, las 2 semanas anteriores están siendo duras, pero bueno, la verdad que sí es cierto que me dio para poder disfrutar y pelear bien la carrera, y dentro del cansancio las sensaciones están siendo bastante buenas. Xa escoitamos algúns dos grandes protagonistas, toca velos recibindo as medallas desta segunda edición do Entre Pontes. Son os podios da categoría senior, Jennifer Casal no máis alto a C1, Fátima Ordóñez e Antía Santiago acompañadas por 2 tripulacións de Aldán no K2, unha vez máis Laura Pérez ouro no K1, Fernando Busto e Diego Míguens no máis alto do caixón na C2, na C1 gañaba o ouro Pedro Reguera, Iván Alonso, Jaime Sobrado e Antón Palmás no podio do K1, Diego Castro e Breixo Buján, dominadores no K2 Senior. En a clasificación por clubs, triunfo para a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, seguidos de Naval e Ría de Aldán. E coa imaxe dos gañadores rematamos co máis destacado do segundo trofeo Entre Pontes Cidade de Pontevedra. Seguimos en Pontevedra para asistir a un acto moi especial no Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Aquí deuse cita unha boa representación dos 71 piragüistas galegos que neste 2019 xa competiron ou competirán coa selección española en mundiais ou europeos. Unha cifra espectacular que pon de manifesto o brillante momento que vive este deporte na nosa terra. A Secretaría Xeral pro Deporte da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Piragüismo quixeron trasladarlles o seu apoio e desexarlles sorte a estes padexeiros e padexeiras antes de que moitos deles disputasen as probas máis importantes do ano. Galicia pode presumir de ser unha potencia internacional, un éxito sobre a auga que é o resultado de moitos factores: cantidade, calidade, bo traballo e algo máis. A verdade é que en Galicia sempre foi, pois, bueno, para min uns dos mellores sitios para entrenar. Tamén as condicións ao mellor no inverno, bueno, non son moi adecuadas, pero levase moi ben e temos uns ríos estupendos para entrenar. Muy buenas tardes a todos, gracias por estar aquí, gracias Tere, yo creo que es un honor para Galicia y para nuestro deporte que una deportista como Tere, donde se han reconocido a las mujeres más importantes en sus ámbitos, pues que Teresa tuviera esa oportunidad merecida. Espero, Daniel, sea la primera mujer en conseguir 6 Juegos Olímpicos, por lo tanto eso será otro récord en tu palmarés. Vosotros sois un ejemplo del trabajo, del tesón, del esfuerzo, del punto honor, de la lucha y los valores que defiende el deporte. Y yo sé que cuando vosotros entrenáis no tenéis nada de eso y solo tenéis un sueño. Y si tenéis un sueño, lo único que podemos hacer, en este caso los poderes públicos y la federación, es pelear para que ese sueño lo hagáis realidad. Bueno, este acto que acabamos de facer moi sinxelo, pois é máis que nada, pois antes de que veñen os campeonatos do mundo de varias modalidades, dende europeo de calla polo, campeonato do mundo de
juvenil e sub-23 en sprint, neste caso tamén os senior, pois dos representantes galegos, que estamos falando de 71 padexeiros que van a ir polo mundo, que poidan, neste caso, estar co secretario xeral, de poder, darlle un pouco de folgos e de ánimos, de que orgullosos de representar e levar o nome de Galicia polo mundo, representando a equipa nacional. Pues ya paso en este caso a Teri para que... También agradecer no solo a los clubes, sino también a todo el equipo de entrenadores que hacen posible que trabajando podamos conseguir lo que ahora mismo estamos celebrando, ¿no? Que haya tal cantidad de deportistas que puedan ir a representar a Galicia e a España en unha prueba internacional. Sí, a verdade é que é unha oportunidade de xuntarnos a todos, estuvo moi ben, ¿no? que esta recepción, de alguna maneira, son todos os piragüistas e ver que realmente parece fácil, pero non é nada fácil conseguir nun deporte tanto piragüista que vaya a unhas probas internacionais. Entonces, un pouco recordar que próximamente hai citas importantes como son o Mundial Sub-23, tanto o Campeonato do Mundo. É un ano moi importante tamén porque é clasificatorio para os Xogos Olímpicos. O ano que ven xa, unha vez máis, xa está aí outra vez a cita olímpica xa digo, non é doado conseguir tanto e tanto piragüista ou deportista internacional. Espero que se siga invirtiendo en el deporte, que se siga invirtiendo en nuestro deporte, que es el piragüismo, y por nuestra parte yo creo que es algo común para todos, que nosotros pondremos de nuestra parte lo que tenemos, que es nuestro trabajo, nuestra constancia y nuestro sacrificio. Entonces nada, mucha suerte a todos y esperando que salga lo mejor posible. Lleváis la bandera de Galicia y de España por el mundo. Yo más orgulloso no puedo estar. Por lo tanto, lo único que quiero transmitiros esto. Y segundo, transmitiros lo importante es que estéis ahí, que vayáis a los campeonatos. Y si encima, que también tenemos resultados, pues eso al final es estupendo. Lo importante es que deis todo lo que tenéis. A toparme con a mitad do equipo galego que vai ir competir neste verán nas competicións diversas que temos en as distintas especialidades de piragüismo. Máis de 71 padexistas concretamente que van competir nos campeonatos de Europa, campeonatos internacionais e que van a levar a bandeira de Galicia aí adiante, e non solamente van a levar a bandeira, sino que encima van a traer moitos éxitos e moitas medallas, pois é un orgullo. Ni sois mejores cando ganáis, ni peores cando perdéis. Lo importante es que estéis aquí, que estamos con vosotros y que seguiremos estando y que os vamos a ayudar con todos los medios que tenemos a nuestro alcance. Seguir así, enhorabuena, estamos muy orgullosos. Sí, a verdade é que eu tamén síntome moi orgulloso, e sobre todo ahora que fixemos esta reunión, eles tamén agradecéndonos os resultados que nós temos, e eu tamén aproveito para agradecerlles que estes resultados que eu teño é grazas a eles. Sentimos moito apoio con actos como este, onde se dá tamén eles moito as grazas por o que apostan polo deporte aquí en Galiza. A verdade que sí, sentímonos moi arropados, tanto pola federación como polos técnicos en xeral do CGTD. E a verdade que estáse facendo un bo traballo e esperemos que siga todo polo mesmo camiño.